siempre fantaseaba con correr grandes aventuras y descubrir tesoros en lugares muy lejanos. Luego, a medida que fui creciendo, fui sustituyendo esos sueños por otros que resultaban bastante más baratos, pero que igualmente me permitían volar muy lejos. Cuando me subo a un escenario, siento que no hay ningún lugar donde estar mejor. Así que, ¿por qué no quedarse? Mi nombre es Luis Tosar y soy actor. Gracias especialmente a José Ramón Gómez Besteiro, presidente da Diputación, pola tal colaboración coa nosa asociación do primeiro momento que llo plantexamos e sin a cal este acto de homenaxe non sería posible. Luís, recibe un agremoso e sincero reconocemento de toda a xente de Xostás e de todo canto nos acompaña. Gracias por facer tempo na túa axenda e estar aquí. Sempre lembraremos este día. Ai, Luís. A Luís todos o coñecen polo seu bo facer detrás das cámaras, polo seu pasado como cantante de Los Contentos, o grupo de referencia en Lugo na década dos 90, polos premios recibidos e polas súas grandes interpretacións en películas como O lunes ao sol, Te doy mis ojos ou o máis reciente Zelda 211. Incluso por coñecer ata o recoñece o can do seu tío, que cada vez que ven a Xustás e sinte o seu coche, xa sabe esperalo para que vai a xugar con el. O talento como actor, pero sobre todo a humildade que o caracteriza, estou convencido que foi o que fixo que aquel amateur que iniciaba a súa carreira en Lugo xunto co tamén lucense Jorge Coira, gravando un documental sobre tauromaquia, sexa hoxe un dos grandes do cines en España, sendo recoñecido e valorado tamén a nivel internacional. Pero aparte de ser un dos grandes profesionais do sétimo arte neste país, hai un Tosar persoa e un Tosar lucense, que fai lucensismo alá por onde vai. Gracias a ti, os Goya falaron galego por primeira vez, e o pobo de Xustás converteuse por uns momentos, ao igual que hoxe, na capital do cine nacional. Esta é a faceta do actor que máis nos gusta, a do lucense comprometido con Lugo e ca súa terra. Por este motivo, a Deputación elexiute para ser a súa imaxe da provincia na campaña turística que puxemos en marcha no mes de marzo para promocionar a Lugo. Para min estas son as orixes, pois o lugar, este río, río arriba, o adro da igrexa, a igrexa, o palco da música, o cemiterio, son os sitios onde eu pasei algúns dos mellores momentos da miña vida, non? E son eses sitios nos que eu empecé a pensar en que quería ser actor e que foron para mí unha inspiración total, non? Meu primo, Topetos, que me brindou a oportunidade de ir moitas veces por aí ao río a facer o servicio de vigilancia mentre eles andaban por aí cos trasmallos, corredos e demais historias e tal. Pois parece que non, pero todo iso forxa un carácter e para un actor non hai fonte de inspiración mellor. Estou inmensamente agradecido de que esteades todos hoxe por aquí. E isto, prácticamente todo o que vexo son caras coñecidas desde hai moitísimos anos, desde que eu era un cativo, e eu supoño que é o máis grande premio que pode recibir alguén. Agradecido a todos eles porque somos de toda unha vida e iso tense en cuenta. Bueno, moi emocionada, moi eso, que xa estuve chorando un pouquiño, non? Pero bueno, moi ben todo. Saliu todo de maravilla, todo, bueno, mellor imposible. Eu moi orgullosos de ter un irmão así, un fillo, é un honor grande, sí. E a nivel personal é moi importante, tamén estamos moi contentos.
é máis humilde que o que se ve nas cámaras de televisión. É unha persona que os pés na terra, é o que podo dicir, e que dicir, é o mismo que antes de ser actor, é exactamente igual. Tosar é unha persona fondamente comprometida cas causas dos máis humildes. Porque ele está moi orgulloso de Xustás. Os veciños son unha parroquia que non é moi grande e a xente que hai. Moi orgulloso, porque eu, prácticamente fun criado aquí, teño bailado moitas verbenas aquí, justamente neste adro, e teño chutado moito por este río, feito moitas gamberradas, moitas... Entón, estes son as miñas raíces, a miña familia, boa parte da miña familia vive aquí aínda, e é un orgullo, claro, sempre ser algo profeta, non, polo menos. Eu empecé a tocar a guitarra aquí, iso está, sí, así nos braos e tal, porque eu pensaba que tocar a guitarra que era útil, así, en plan, pues el mundo de ligoteo, do brao e tal, cando andábamos por aquí polas festas e tal, pero resulta que non, era foi un fracaso rotundo. Despois empecé a tocar a guitarra xa en plan de dicir, pues a ver se polo menos aprendo máis cancións e podo tocar algo, pero desde logo para ligar non serviu absolutamente para nada. Vamos aí facendo unha parrillada no río, ao lado da casa dos meus pais, éramos así como varios rapaces e varias rapazas, pero eu non fixera contas, éramos impares. E era un chaval máis en proporción que a rapazas, non? E entón, claro, o chaval máis era o que estaba precisamente tocando a guitarra, que era eu. Era o primeiro ano que tocaba, que acabaron todos enrollados, pero non sei. No, o que máis me gusta é xuntarme aquí ca xente, porque tampouco hai moitas oportunidades, non? Eu non sei por que razón, casi todos os anos, cando son as festas, ando sempre liado. E nunca me cadra poder vir por aquí, non? Entón, é un reencontro de moitas sorpresas, ademais, porque vou atopando así curmás que eran moi pequeniños e de repente son uns mangallós todos, entón aí como descubrindo como vai medrando a familia pouco a pouco. Si, de feito, sempre din que nacín en Xustás e eu non nacín en Xustás realmente, non? Nacín en Lugo, pero claro, ainda vivíamos, ni sequera aquí, vivíamos en Castro, pero claro, toda a miña infancia, a miña adolescencia está ligada a Xustás, estar aquí. De feito, eu creo que pasei case máis tempo aquí que en Lugo, pero sobre todo as cousas boas e digamos así, a parte lúdica está toda directamente asociada aquí.